O conselleiro de Sanidade informou da futura construción dun hospital de día oncohematolóxico no Barbanza, evitando que os pacientes de cancro teñan que desplazarse ata a súa unidade de referencia en Santiago. Os orzamentos autonómicos reservan unha partida de 100.000 euros para a redacción do proxecto e 1,5 millón para a súa execución. Temos por unha banda ese novo hospital de día de oncohematoloxía, ¿no? Temos a intención, temos o espacio, temos o plan funcional e agora temos tamén o que é o diñeiro, ¿no? Se vai licitar antes de fin de ano que é a redacción do proxecto de obra, ¿no? Un investimento de 100.000 euros, tamén temos 1,5 millóns para realizar o que é a mesma obra. Vai super tamén un gran avance, ¿no? Para todos os pacientes oncolóxicos desta área, ¿no? Porque van a ter que deixar de ir a Santiago, ¿no? Para realmente ter aquí consultas e tamén o que é a administración de terapias sencillas, ¿no? Que non sean moi complexas, ¿no? Antonio Gómez Camaño realizaba este anuncio na visita realizada esta mañá ao centro sanitario, acompañado polo xerente da área sanitaria de Santiago Barbanza, Ángel Facio. Mantivo un encontro co director do distrito, Hugo Pérez, e outros responsables sanitarios para analizar outras actuacións previstas, entre elas a mellora da eficiencia enerxética do hospital a través da renovación das envolventes do edificio, orzamentada n1 millón de euros, ou a posta en marcha dun servizo de ambulancia medicalizada na comarca cun investimento de 460.000 euros. Temos tamén o que é unha mellora da eficiencia enerxética do edificio, ¿no? Con unha actuación sobre a envoltura, ¿no? Con un investimento de 1 millón de euros, e temos tamén, por fin, unha nova ambulancia medicalizada, ¿no? Para este hospital, ¿no? Unha ambulancia que responde ás necesidades desta área, ¿no? Avaliada con datos que nos han proporcionado tanto a Xerencia da Sanitaria como o 061, ¿no? O investimento é de 460.000 euros. En canto aos equipamentos, Gómez Camaño destacou a adquisición dun novo mamógrafo por valor de 326.000 euros que se sumará aos ecógrafos da nova sala de radioloxía digital. Os ecógrafos xa están licitados e adquiridos, ¿no? Con lo cual pronto chegarán ao hospital. En segundo lugar, o que temos xa unha nova sala de radioloxía de rayos robotizada, ¿no? Que se complementa con un sistema de radioloxía digital, ¿no? Un investimento de 360.000 euros que vai supor unha importante mellora, ¿no? No servicio que presta esta sala de radioloxía, tanto que é a precisión e eficacia diagnóstica como é a ergonomía, ¿no? Dos profesionais sanitarios que traballan en esa sala, ¿no?